Hola, buen día a todo alumnado de segundo de ESO. Este é o primeiro vídeo interactivo que realizo con Touchas e quero que vos sirva como guía do que vos mesmos faredes co pintor que xa vos asine en clase. A idea, como vou facer agora co pintor Anton Van Dyck, que expoñades algúns dos cadros e dos riscos de estilo máis salientables dese artista e despois estudes máis en concreto como se representan no cadro os fenómenos meteorolóxicos. Anton Van Dyck naceu en Flandres a finais do século XVI e foi discípulo do pintor Rubens. Mas asiña gañou el tanta fama por si mesmo que se convertira no pintor deste home que teño aquí atrás, de Carlos I, o rei de Inglaterra. A maior parte da súa obra consiste en retratos do rei, da familia real e da nobreza inglesa. Vou pasar agora algúns destes cadros, como por exemplo, aquí tedes a Carlos I na caza, tedes aquí a Carlos I coa súa muller Enriqueta e a súa filla María, ou o famosísimo autorretrato con Serendimium Porter. En todos estes cadros, como vedes, hai moi pouco espazo para a paisaxe, as figuras sempre en primeiro plano, sempre se concentran nelas o traballo pintor, e como moito hai unha pequena ventaíña que, polo que vemos, un anáculo de hoy. A ver, Félix, de que estás falando? Non pensas ti que isto está che quedado un pouco longo? Segundiño en quen? Oh, non che entendín nada, iso que estou aquí ao lado, imagínate os que están alo lonxe. Baites, a verdade é que todo isto que me contes é che ben interesante. Pero a verdade é que para demostrarlle a esta xente que temos aquí sentada que Touchas é moi interactiva e que ás veces non se sabe o que é digital e que é o real, non che fai falla tanta leria. Mira, mira o que fago aquí. ¡Hala! Que non é pa tanto, xa verás, mira o que fago. ¡Hala! Ves? Mira que collín. E agora, volo lanzo, collede! ¡Ja! Mirade, estou pensando unha cousa, sabedes que? A verdade é que desde aquí estou vendo uns pinchos moi chulos que están colocando ali detrás e a verdade é que eso é ben real e que vos parece se nos deixamos do digital. Pero mentres, vamos a coller uns hot potatoes para ir abrindo boca. Como estes que teño aquí. Venga, pois vou a comer unhas pouquiñas patacas e logo xa nos vemos. Ata logo.